A Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño recordou ao párroco de Aguiño coa xa tradicional ofrenda floral. Esta fin de semana desenvolvéronse os actos da Semana Cultural na súa homenaxe. Esta fin de semana os actos culturais sucederonse en Aguiño co desenvolvemento da Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño. O pasado xoves cumprironse 21 anos do falecemento do antigo párroco de Aguiño e a asociación que leva o seu nome impulsou a 20ª edición dos actos que se realizaron esta fin de semana. O sábado foi un dos días sinalados, xa que se visitou o cemiterio de San Vicente Noal, en Porto do Son, para facer a xa tradicional ofrenda onde repousan os restos de don Francisco. Tras a ofrenda floral, o vicepresidente do colectivo, Unai González, leu un manifesto. O noso sentimento de perda, de tristura por un lado, pero de esperanza e de ilusión por outra banda. Da esperanza que se alcanza co esforzo e co traballo, coa sinceridade e coa sinxeleza de quen foi un grande persoeiro sen nunca querelo. Axúdanos a seguir adiante, a non ser cobardes nin comulgar co poder dos cartos. Axúdanos a ser mellores persoas, mellores galegos e mellores crentes, a ser irmáns e veciños na esperanza e na unión dun pobo que non ficará morto, senón que seguirá facendo historia como fixo contigo. Definiu o párroco como unha persoa xenerosa e boa e afirmou que os veciños de Aguiño o teñen sempre moi presente. Ti tampouco nos esquezas. Grazas, don Francisco. Así remataba o manifesto máis reivindicativo do que é habitual, e no que tamén se puxo en valor o traballo da asociación ao longo destas 2 décadas. O acto contou con acompañamento musical dun grupo de gaitas do país.